Sondeseu nace dunha experiencia musical e didáctica realizada no Conservatorio de Música Tradicional de Vigo a partir do curso 2001-2002. Alumnos e profesores forman a primeira orquestra folk de Galicia. Un total de 40 músicos recrean o repertorio tradicional e de nova composición dende un espírito aberto e cun timbre fundamentalmente acústico. Empregan instrumentos construídos na súa maioría no propio país por artesáns mesmo pertencentes á propia orquestra. Os arranxos musicais son contemporáneos, na liña do xa clásico folk galego, e son creados polos profesores da ETRAD e por parte de algúns alumnos e alumnas. Empecé na orquesta o día que os vin tocar no García Barbón. Foi a súa primeira actuación. Gustoume tanto a arpa que quixen empezar e, collín a inscripción, o ano seguinte xa me metín. Coñecer xente, tocar con xente, tocamos con xente así importante, claro, a relación con todos os compañeiros, ten todo, viaxes, concertos, de todo. Sondeseu foi a revelación do Festival de Ortigueira na súa 25ª edición e supuxo a súa consolidación como un dos piares do folk galego. Máis tarde virían concertos en grandes prazas, teatros e prestixiosos auditorios por toda a península. As súas xiras por Irlanda, Bretaña e Portugal asentarán a agrupación viguesa como un referente da música folk a nivel internacional e deixarán un magnífico recordo da música galega tanto nos escenarios como nos pubs e salas onde os seus integrantes adoitan mesturarse tras os concertos cos músicos locais para tocar e bailar ata o mencer. Sondeseu ten 2 traballos discográficos e na actualidade está a preparar un terceiro, gravado en directo, e que verá a luz a finais de ano. A súa participación en varios programas especiais da TVG, sobre todo no especial de Noiteboa 2008, amosa o grande interese que esperta nos medios de comunicación. En agosto de 2008 tivo lugar o primeiro encontro da Rede Europea de Orquestras Folk, que terá sede en Vigo. Os integrantes desta organización europea levarán a cabo nos vindeiros anos intercambios bilaterais viaxando aos países das distintas orquestras: Italia, Bélxica, Finlandia, Escocia. Para integrarse en Sondeseu, tes que ser alumno da escola e acadar un nivel técnico suficiente como para realizar as prácticas instrumentais, incorporándote posteriormente aos ensaios semanais nun primeiro momento como bolseiro e máis tarde como membro da orquestra se así o considera o teu mestre. Dado que Sondeseu foi creada coa intención de formar novos músicos, mantén vivo o espírito de renovación dos seus integrantes, polo que as súas portas sempre están abertas agardando a chegada de xente nova que aporte a ilusión e a alegría que caracteriza a esta agrupación. Aqueles que vos animedes a vir a ETRAD veredes como a medida que pasan os días ides vos ir integrando nunha cultura abraiante e que vos proporcionará momentos de lecer insospeitados, incluso a aqueles que nunca vos sentistes atraídos pola música tradicional e folk. Por último, informarvos de que grazas ao apoio do Departamento de Educación do Concello de Vigo, de quen depende a ETRAD, a matrícula é totalmente gratuita. Os interesados en recibir máis información sobre o funcionamento da escola poden visitar a páxina web www.e-trad.org ou ben na web de Sondeseu www.sondeseu.org.